Xa é un día moi importante, estou moi nerviosa porque estou co xefe supremo do Dicionario da Real Academia Galega. Manuel, como estamos? Moi ben, pero o xefe supremo do dicionario nada, Sí. O dicionario é unha responsabilidade colexiada da Real Academia Galega, de maneira particular do seu seminario de lexicografía, que é por votos, por votación democrática, o que decide todas as opcións que se introducen no dicionario. Nada, xefe supremo. A ver, antes de nada, eu teño unha dúbida existencial grandísima, que é como se fai un dicionario? Un dicionario faise a base de moito traballo. Hoxe os dicionarios tenden a facerse a partir de corpus. Corpus que se recollen modelos de utilización da lingua tanto escrita como oral. Despois, a revisión do dicionario faise dunha maneira continuada e faise mediante a renovación dos corpus, porque as sociedades cambian e a maneira de expresarse da xente tamén cambia. Tamén no dicionario temos sempre os oídos abertos á sociedade e á xente, non? De tal maneira que hai moitas palabras que se incorporan ao dicionario que son a través de suxestións que aparecen, pois xente que consulta o dicionario, ve que falta unha palabra e manda un mail ou entra na plataforma do dicionario e fai unha suxestión, ou a partir de propostas pois de determinados tipos de asociacións ou de profesionais. Unha das últimas palabras que se incorporou ao dicionario foi a palabra, por exemplo, esgrafiado e esgrafiar, ou a palabra praceiro non estaba no dicionario, pois a Asociación de Praceiros daqui de Santiago, do Mercado, pois fixo un escrito á Academia solicitando que se denominasen co nome de Praceiro. A Academia aceptou. Os procedementos de enriquecemento do dicionario son moitos, non? Eu tamén teño unha proposta, como pode ser que este esgrafiado era? Esgrafiado era un bochecha, vamos a ver, estamos todo o mundo aí ca bochecha que non dá entrada no dicionario. Bochecha, pois non hai problema. Bochecha non é unha palabra en contra do que nos pode parecer moi estendida en Galicia. Bochecha como non? Está... Pois eu sí, para min está estendidísima. Bochecha ten unha delimitación xeográfica moi determinada no sur de Galicia e hai moitas outras palabras para designar o concepto, as meixelas, moitas outras palabras, non, que teñen unha extensión muitísimo maior. O que pasa é que hai palabras que nun determinado momento pois teñen un éxito social que se difunda a través dos medios de comunicación, como por exemplo o caso de bochechas, e probablemente pois haberá que meter bochechas no dicionario en un determinado momento. Pero digamos que hai outras denominacións para ese concepto moito máis extendidas e máis coñecidas en Galicia que bochechas. Eso xa o discutimos logo. E digo eu, tamén a xente nova, eu que ando por as redes sempre tal, botamos en falta vocabulario máis, pois eso, de xente nova, que como pode ser que o ligar castelán sexa facer as beiras, ligar, ou facer o amor tamén, facer o amor, que é o ligar en castelán, como pode ser eso? A ver, meter ficha de sempre. Todas as linguas están creando continuamente. O problema do galego é cando a creación non é a partir dos propios usos lingüísticos, senón que é a través do préstamo do castelán. É o caso de ligar. Ligar vennos do castelán. E temos que ter moito cuidado. Por que temos que ter moito cuidado? Porque se non somos cuidadosos, hoxe os medios de comunicación maioritariamente vennos a través do castelán. O castelán estános chovendo as 24 horas do día. Ti miras, abres a televisión, cantas canles hai na TDT? Pois, ao mellor 30 e pico. Pois, menos dúas que hai en galego, todo o resto é en castelán. Xa non a televisión, senón tamén as redes, internet, todo. Todo. Entón, non podemos adotar máis léxico de fora do que somos capaces de asimilar, porque entón, dentro de pouco, converterémonos nun dialecto do castelán, non? Entón, temos que ser moi cuidadosos, non porque sexa moi moderna unha palabra, inda que sexa da mocidade, utilizada maioritariamente pola mocidade, debemos de adotala así sin máis, non? Temos que ser sempre moi prudentes hasta que unha palabra estea moi implantada e non haxa posibilidade de darlle unha opción máis galega, estendela socialmente, pois freala un pouco. E falando deses castelarismos que nos invaden, tamén hai outro que está super presente, que é o bueno, que o dicimos a todas horas, o bueno. Sí.
é un castelanismo, pero claro, cando dicimos bueno, home, bueno, carallo, bueno, xa está aí, que é pseudo galego ou que é? É totalmente pseudo galego, vamos. Bueno, dio todo o mundo, eu tamén, pero é unha palabra que é casi fonéticamente insultante para o galego. Xa a presenza dese ditongo crecente ue, frente a bo, pois é algo que vai contra a natura do galego, non? Entón, bueno, abuelo, abuela, duras declaracións. Podemos utilizar vaya, ben, bon, pero a mí non me sabe dicir vaya. Bueno, pero porque practicaches pouco. En canto digas 50 veces, cando che veña a tentación de dicir, bueno, di, vaya. Non digo xo, xa me corrixe aquí o xefe, entonces aí xa vou corrixindo, pero no resto da vida pois non me sai. Bueno, non nos digas máis. Ai, carai. Eu, a ti non o digo. Tamén está o tema de Riquiño, que estuvo, bueno, de actualidade este último mes. Que pasa co Riquiño? Que se nos desmonta aí un mito. Eu Riquiño xa o teño dito, é unha palabra que se utiliza hoxe maioritariamente a sociedade galega, pero que é tamén un castelanismo innecesario. Miña nai e, por suposto, miña avoa non dicían nunca riquiño, nin referido a un neno. A palabra riquiño, sí, pero con outros significados que tiñan galego, non? Pero no sentido abstracto de unha persoa con calidades especiais, é un significado que desenvolveu o castelán e que o galego históricamente non desenvolveu, non? É que a nós nos veu a través sobre todo do aplicado aos nenos do castelán, este niño que rico es, non? Entón, nós poñémoslle o riquiño porque é pola afectividade e parecenos que é a palabra máis galega do mundo, pero non, neste uso é un castelanismo. Exactamente, que quede claro. Xa que estamos falando de polémicas, non sei que, non sei quanto, bueno, eu creo que a maior polémica que tuvemos no último ano do Digo Chou foi o tema do eñe. A ver, que pasa co eñe? Que nós dixemos que é unha letra do galego, non? E hai xente que opina outras cousas e tal, non sei. Como non vai ser? A Academia, dentro do seu abecedario, ten a letra ñ. Outra cousa é cando se inventou esa letra, non? O ñ representa unha consoante palatal que non existían en latín, e, polo tanto, non existía unha grafía, un grafema, unha letra para representar estas consoantes palatais. Estas consoantes palatais creáronse nas linguas románicas, e as linguas adoptaron diversos sistemas para representar ese novo son que apareceu na lingua, non? Pois o galego adoptou o ñ, que era n cun n para arriba, é dicir, originariamente era como dicir dobre N. O italiano adotou GN, o catalán NY, o castelán tamén o Ñ, o portugués tomou do occitano, do provenzal, o NH, porque o NH non é un desenvolvemento dentro do portugués, senón que é unha grafía tomada do occitano, e cada lingua adotou unha grafía para cubrir este valeiro. E agora que sale o tema do portugués, cual debe ser a nosa relación do galego co portugués? Eu creo que a nosa relación ten que ser... De amiguísimos, nós temos aí o Rodrigo Paganelli. Ten que ser íntima, porque, ao fin e ao cabo, nós somos linguas totalmente irmás, do mesmo tronco común. É verdade que as circunstancias históricas de pertencer a estados distintos facilitaron as diverxencias que xa existían dialectalmente dentro da época medieval, é que hoxe nin psicolóxicamente, nin socialmente, nin lingüísticamente podemos considerar xa como unha única lingua, pero iso non quere dicir que non haxa unha estreita afinidade entre o galego e o portugués, e ademais somos sociedades moi próximas por moitos outros motivos a parte da lingua, non? E a norma, o galego estándar é máis purista do que o é o portugués estándar, cos castelanismos? Pois en moitos aspectos, sí. O portugués estándar pois ten castelanismos que nós non admitimos, por exemplo, di terreno, nós temos terreo e non temos por que renunciar á nosa forma patrimonial.
Silla, castellano, pero, bueno, nós estamos máis expostos ao castelanismo na lingua que usamos, que é o portugués, non? Unha cousa é a lingua culta, a proposta de lingua culta que ofrecemos, que intentamos que estea depurada do castelán o máis posible, e outra cousa é a lingua real, a lingua popular que da xente onde o castelanismo está presente pois prácticamente en todos os actos de fala, non? Por nada, moitas grazas por ser aí o xefe que nos ilustra para cada capítulo, digo xo eu, nós sin dicionario non somos nada, así que... Grazas a vos, e seguide fomentando estes debates sociais, porque isto é moi importante para a lingua, non? Hai xente que se escandaliza de que non, isto, o que a xente se preocupe de o que é correcto, o que non é correcto, e que haxa debate social, isto favorecenos a todos, e ademais é mostra de que existe certa preocupación pola lingua, non? Pero recordade, debates con educación e sin toxicidade.